Ola, que tal? Como cada semana damos a benvida un xoves máis a unha nova edición de Informar. No programa de hoxe estaremos en Rianxo, onde a Cofraría segue a esperar unha resposta por parte da Consellería do Mar para debatir certos puntos sobre a explotación do Banco dos Lombos do Ulla. En Rianxo seguiremos para darlle conta da presentación da Festa da Patela. Falaremos tamén do labor do Intecmar manexando o episodio tóxico e contaremos o que dixo a Conselleira a este respecto nunha comparecencia no Parlamento. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. A Conselleira do Mar defendeu a actuación do Intecmar en todo o proceso tras a detección do episodio tóxico que permitiu evitar consecuencias moito máis graves para o sector. Continúa a polémica sobre o emprazamento da futura estación gasolineira do Porto da Pobra. Os nacionalistas rexeitan unha instalación deste tipo nas inmediacións do casco urbano. Rianxo celebrará a primeira edición da Festa da Patela co obxectivo de promocionar os produtos do marisqueo e da pesca artesanal. A Confraría de Rianxo agarda manter canto antes un encontro coa Consellería do Mar para abordar diversos aspectos relativos á explotación do Banco de Libre Marisqueo nos Lombos do Ulla. Propoñen que se proíba a extracción de berberecho xa que apenas hai e de cara ao Nadal aumentar 1 kilo de tope na ameixa fina. A Confraría de Rianxo segue á espera de resposta por parte da Consellería do Mar, na que lle solicitan unha reunión para abordar o plan de explotación no Banco de Libre Marisqueo dos Lombos do Ulla. Os profesionais apostan por aumentar 1 kilo nos topes da ameixa fina de cara ao Nadal. Estamos pendentes deso, estamos chamando os medios, a ver cando temos a reunión, avisan casi sempre con un par de días de antelación, non? Falín con o ministro de Cambados, incluso se falou de o mellor aumentar un kilo máis a hora que veñen as Navidades, a ven este puente da meixa fina, e estamos pendientes, e che digo, estamos pendientes deso que é a reunión. O escrito mandouse arriba, mandou o señor delegado, o director tamén sabe o de Gardacostas, é unha reunión ali de media hora, tomar acuerdos para incluso, ou ben daquela cando se mandou, foi un mes, a japónica andaba bastante baixa en precio, pois o mellor reducir 1 kilo, pedían ademais o que é os mariscadores, non se deu esa reunión, agora non vale a pena, porque estamos entrando xa neste puente de diciembre, o mellor subir 1 kilo máis de fina, ou vir agora o que é as Navidades, que hai que aproveitar antes das Navidades, porque depois das Navidades o ano pasado foi un fracaso, non? Eles compran para as Navidades, según vendan Navidades, se teñen mercancía en stock, pois xa non van a comprar depois o que é hasta fin de ano. As cenas de empresa, as famosas cenas de empresa, as poucas que haxe, non? Porque ante a crisis, estes anos xa estamos vendo que hai moi poucas cenas, e entón, pois, por menos, ter para mandar ao mercado marisco de calidad gallego, claro. Tamén consideran necesario prohibir a extracción do berberecho, unha especie que xa apenas está a capturar, posto que abonda a cría, pero non hai de tamaño comercial. O berberecho nada, o berberecho hai moita cría, e isto mellor hasta finales de campaña de marzo, por lo menos non é comercial. E nos acordamos nun trelo, de feito a Rianxo, os mariscadores mesmos xa non están traendo. Isto hai que esperar, é dicir que veu de sobe tarde, veu a primavera moi tarde, que en junio este ano ainda estaba chovendo e prácticamente era inverno, e entón non desarrollou, morreron varios desobes que hubo antes, e sin tempo non medra o que é o berberecho. A proposta do Pósito rianxeiro pasa mesmo por pechar o banco durante o mes de decembro, mentres traballan nas súas autorizacións, permitindo deste modo a súa recuperación de cara ao fin de campaña. Debido a esa reunión que tiñanos pedida, nós no plan de explotación, pois pechábanos o mes de diciembre, hai mariñeiros que din que non, que a meixa fina, se todos van a Babosa, abran as autorizacións, pois será o único sitio que hai meixa fina que é o río, e podía subir o precio para arriba. Pero nós tamén, sendo como a todos, tamén abrirenos o que é a autorización, e irenos traballar o mes de diciembre todo, pechábase o río, e pois aí a mediados de enero, un pouco máis para diante, abríase outra vez, e hasta marzo recuperaba o río, regeneraba un pouco
o que é un tamaño, xa collen unha parte de primavera antes de marzo, e podía medrar máis, entón haber marisco de mellor calidad. Os malos resultados da campaña de Libre hai que sumar os baixos prezos en da apertura do bou de vara. A ver, os precios sabe que non acompañan, sabe que os precios non están acompañando. O que dixen sempre, o que é as fábricas, ao estar o misillón cerrado con toxina, a Samoriña era un complemento. O personal de traballar marisco que misillón, berberecho, mandaron para a casa, tamén o mismo en Noia, mandaron para a casa, entón non van a traballar por 1000 e pico de kilos que lle pode tocar a un fabricante, pois ter o personal a esperar. Tocará, non me tocará, porque hai varias fábricas. Que pasa? Pois está Beixou, que é Samoriña, Beixou, que é normal, traballa, aquí está levando dardo, pai dardos, arqueiras tamén algunha, e fábricas destas pequenas que traballan un pouco de peixe e tal, están levando o que é o que de Samoriña. Podía arrancar, como arrancou o primeiro día, 2 euros e pico para a fábrica, e Beixou incluso 90 céntimos, onte foi a 1 euro, e a 1,50 podía ir perfectamente a 2 euros, o que é a de transformación. Aínda que a toxina non afectou directamente, fixo que moitas fábricas pecharan ou non traballar o mexillón coas negativas consecuencias para a zamburiña, que constitúe unha especie complementaria para a conserva. Ao ser marisco arrastra todo, porque se as fábricas estuveran traballando normal o que é a campaña de mexillón, pois teñen un jueco de desviar 8 das mulleres, pois meten 500 kilos, 400 kilos ou 600 para teren algo no almacén, e sempre fixeron así, este ano iban a facer o mismo. A conselleira do Mar compareceu no Parlamento para analizar a actual situación das zonas produtivas afectadas pola toxina. Rosa Quintana defendeu o labor do Intecmar na detección do episodio tóxico que, dixo, permitiu evitar consecuencias máis graves para o sector. O episodio tóxico iniciado en outubro e que segue aínda sen remitir está a ser un dos máis virulentos pola súa extensa e rápida propagación. De feito, tal e como lembrou a conselleira, é a primeira vez dende que se teñen rexistros que a biotoxina afecta de xeito simultáneo os polígonos bateiros e as zonas marisqueiras. A conselleira do Mar defendeu a actuación do Intecmar, que incrementou os controis ante os primeiros sinais e realizou un peche preventivo en todos os polígonos e bancos que puidesen estar afectados, o que permitiu que o produto non chegase ao consumidor e minimizar as perdas para o sector, xa que se autorizou a devolución ao mar de máis de 365.000 kilos de mexillón que xa estaban en fase de comercialización. Somos os primeiros en lamentar, como xa o dixen nalgúnha ocasión, que este episodio tóxico se producira como se produciu, cunha virulencia e rapidez extraordinaria e que causara os contratempos ocasionados. Pero tamén insisto e repito que o proceso de identificación, vixiancia e control do episodio se realizou cumprindo escrupulosamente a normativa que dicta a Unión Europea. É preferible ter que devolver produto ao mar que arriscarnos a deixar que se comercialice e termos que logo encomendarnos aos santos. Prefiero que sexamos nós os que informemos a Unión Europea de que hai produto que teñen que parar a que ese produto chegue ao consumidor. Iso, señorías, constata que o sistema funciona. Constata que cando hai unha alerta, salta, e como salta, nós estamos en condicións de parala. Aínda así, Rosa Quintana recoñeceu que nos primeiros momentos si se teñen rexistrado perdas aínda por cuantificar. Por esta razón, a Xunta de Galicia autorizou medidas extraordinarias como o incremento das cordas de engorde nas bateas dos polígonos afectados. Rosa Quintana incidiu no impecable labor do Intecmar neste e noutros episodios tóxicos, tal e como avala a súa traxectoria, constituindo un referente mundial no eido dos controis do medio mariño. Eu dígolles que son profesionais dunha traxectoria impecable, como demostra o amplo número deles que participan nas misións da FVO da Comisión Europea, como lle decía fai un momento. Dígolles tamén que exercen o seu traballo dando estrito cumprimento ás directrices que establece a Unión Europea en materia de controis, probas e analíticas. Dígolles que traballan sábados por defecto e domingos e festivos cando a ocasión o necesita. Continúa a polémica en torno á ubicación da futura gasolineira do Porto da Pobra. O BNG xa presentou diversas iniciativas tanto no Parlamento galego como no Pleno do Concello para evitar que se instale na zona da Covecha. O Concello da Pobra autorizou a construción da futura gasolineira que dará servizo á zona portuaria na Covecha, o carón do Club de Remo. Un emprazamento que os nacionalistas non consideran o máis axeitado, posto que se trata dunha zona residencial con espazos de lecer e instalacións deportivas. Por esta razón xa presentaron unha serie de iniciativas no Parlamento e mesmo no Pleno do Concello. Nós o que fixemos dentro do BNG foi presentar
unha serie de iniciativas no Parlamento galego a través de Ana Pontón, da nosa diputada, nas que reclamamos, por un lado, unha serie de preguntas na que solicitábamos ao Goberno da Xunta, primeiro, se era coñecedor de que esta instalación neste lugar estaba ocasionando moito trastorno na ciudadanía, que había un gran número de persoas que estaban en contra desta instalación e que o que facían, en contra da instalación non, en contra do lugar escollido para a instalación, isto queremoslo deixar claro. Si era coñecedor a Xunta de Galiza e Portos de Galiza que hai multitude de lugares onde construíla sin ser aquí, e ao mesmo tempo unha proposición de lei non de lei tamén se presentou, na que reclamábamos xa definitivamente que se paralizara a instalación neste lugar e se buscara un lugar alternativo. A maiores desta iniciativa no Parlamento galego, hoxe queremos trasladar á ciudadanía da Pobra do Caramiñal que o BNG da Pobra presentou para debate na próxima sesión plenaria, que vai ser este xoves ás 8:30, unha moción reclamando tamén e solicitando á Xunta de Galiza que busque un lugar alternativo para a instalación desta gasoliñeira. Non nos parece que si o obxectivo, e así é como está recollido na cláusula do contrato que Portos de Galiza fai para esta concesión, que pon taxativamente que esta instalación é para suministro de embarcacións e usuarios do porto, que este non é o lugar adecuado. Piden que se traslade o proxecto cara ao interior do peirao comercial, onde non ocasionaría tantas molestias e daría o mesmo servizo tanto ás embarcacións como aos vehículos terrestres dos usuarios do porto. Pois no punto 2 das bases de concesión de Portos de Galiza di textualmente: a concesión destinarase exclusivamente a instalacións de suministro de combustible e embarcacións, e logo, entre parénteses, e de ser o caso, a vehículos automóviles dos usuarios do porto. Isto é o que di textualmente a concesión. O que eles, evidentemente, cando o instalan aquí, evidentemente, o sentido non é este, senón que é coller o tráfico de vehículos particulares, que é, evidentemente, onde está o negocio. A nós o que nos parece que, efectivamente, o Partido Popular pon os intereses privados do negocio privado por diante dos intereses dos vecinos ou das veciñas. É evidente que unha gasolineira aquí vai causar moitísimos trastornos. E non estamos falando de que vai a explotar ni nada deso, pero un tráfico pesado, camións, vehículos, nunha zona, o estamos vendo, onde hai instalacións deportivas, onde hai instalacións infantís, onde hai unha marquesiña do transporte escolar, etc. etc. E se non houbera alternativas, pois bueno, pero que hai alternativas para darlle servicio ao mar, ao sector do mar, que é o que pon a concesión. Dende o BNG acusan o Executivo de favorecer os intereses particulares en lugar do ben xeral da cidadanía, desoindo as máis de 600 queixas veciñais que recibiu o proxecto e remitindo un informe favorable a Portos de Galicia. Cerca de 700 ou 700 veciños e veciñas asinaron unhas reclamacións que foron presentadas en tempo e forma no Concello no momento de exposición pública deste proxecto. Ben, pois, aínda así, conocendo o Goberno Municipal que máis de 700 veciños e veciñas reclamaban en contra do lugar escollido e propoñían que en toda esta instalación, toda esta superficie do porto da Pobra do Caramiñal hai lugar suficiente para poñer esa gasoliñeira para servir ao sector do mar sin ter que estar aquí pegada ás casas, ás instalacións deportivas, á estación de autobuses, ao parque infantil, ás pistas deportivas, que existen moitos lugares, pois aínda sabendo o Goberno Municipal que había máis de 700 veciños e veciñas que presentaban esas reclamacións, elaborou un informe que lle trasladou a Portos de Galiza dicindo que a instalación neste lugar non afectaba a ningunha zona sensível do Concello. En base a ese informe que trasladou o Goberno Municipal, Portos de Galiza tamén elaborou un informe positivo de impacto medioambiental en base ao cal o Goberno Municipal fai e concede a licencia de obras. Polo tanto, baixo o noso punto de vista, unha absoluta complicidade entre as dúas administracións gobernadas polo Partido Popular para tirar adiante con este proxecto en contra da sensibilidade amosada claramente polos veciños e veciñas do lugar. Tuvemos xa varias reunións para que esa gasolinera, lóxicamente, teña o acceso por o muelle, se mete máis dentro do muelle, en eso sí estamos de acordo. Por qué? Porque pensamos que hai espacio para meterse un pouco máis para dentro. Pero nunca podemos decir que os nosos barcos da Pobra do Caramiñal, os nosos servicios, tanto de mariscadores como de bateeiros, etc., etc.,
teñan que ir á isla de Arousa a facer combustible cando o poden facer aquí. Sempre digo eu que o diálogo, o entendimento, o saber estar, o dialogar é o máis importante. É o máis importante. E non poden decir, nin meter medo no corpo a xente, dicendo que aí é unha bomba. Unha bomba de que? Miles e miles de gasolineras están en toda España, en toda Galicia, en todo o mundo. Xa tuvemos varias reunións co presidente de Portos, por esa gasolinera ainda nos empezou. E vamos a chegar a un entendimento, a un acordo, a mellor ubicación que sea, pero non meténdonos obstáculos no camiño e engañando aos veciños. Os veciños non se poden engañar nin meterlle medo no corpo. Falamos agora de outras informacións relacionadas co medio mariño máis breves. O BNG presentou unha proposición non de lei no Congreso dos Deputados instando o Goberno a realizar as xestións necesarias para evitar a drástica reducción das cotas de xurelo na zona 8ª C do Cantábrico Noroeste prevista pola Comisión Europea. A proposta contempla un recorte dos TAC desta especie nun 40%, unha decisión que o sector considera ilóxica, posto que hai stock deste recurso no caladoiro. De aprobarse, consideran que viría a dar o golpe definitivo a un sector moi tocado xa polo recorte de outras especies como a xarda. Na súa proposta, os nacionalistas instan o Goberno a traballar ante a Unión Europea para aumentar os tax destas dúas especies, apoiando a flota do cerco e o resto da flota artesanal, que crean emprego e fixan poboación nas localidades costeiras. Segue sen haber data para o debate sobre o estado das rías galegas. A Comisión de Peticións do Parlamento Europeo volveu pospoñelo ante a falla de acordo na descrición do seu estado. A data prevista para abordalo, se non hai cambios, é o 5 de decembro. O informe foi realizado tras a visita dun grupo de eurodeputados ás rías de Vigo, Ferrol e o Burgo para avaliar o seu estado e as actuacións realizadas polas administracións ata o momento. En base a este dictame, realizaránse as recomendacións necesarias para avanzar cara ao seu saneamento integral. Se desta volta se cumpren os prazos, poderían estar elaboradas o día 12 de decembro. Como xa ven sendo habitual, o Grove celebrou o seu tradicional concurso da centola viva. Case 400 euros chegaron a pagarse polos dous exemplares ganadores. 395 euros. Este é o prezo que acadaron os dous maiores exemplares de centola capturados este luns polos mariñeiros do Grove. Un macho de 4 kilos, 350 gramos e unha femia de algo máis de 2 kilos, que se alzaron co premio ás mellores pezas do concurso de centola viva. 7 barcos se animaron este ano a participar na competición, pero só 2 volveron cos crustáceos máis grandes. Antonio Otero, do Chapeliño, trouxo a terra o centolo. José María Meis, do Edi, a centola. Na línea habitual, non? Os machos sempre por encima dos 4 kilos, o sea, 4 kilos 200, 300, 400, eso, hasta 4 kilos e medio temos visto aquí algún exemplar, e as femias tamén por encima dos 2 kilos, que suele ser o habitual, non? O sea, digamos que estamos nos límites que son habituales. Non así no que é o número de capturas, non? Como estamos vendo nas subastas todas estas tardes, que estamos un peliño por debaixo do que tamén é habitual, pero bueno, por outra parte estánse a manter uns precios que, a decir dos propios mariñeiros, son adecuados, que están ben e, polo tanto, en fin, eles están satisfeitos, polo tanto, nós tamén. Como é habitual, os flashes das cámaras non deixaron de saltar para inmortalizar tan espectaculares centolos, e que xa non se volverán ver, polo menos un deles. O día seguinte o Concello Meco procedía a subastalos na praza e os exemplares acadaron prezos de ouro. A poxa partiu de 50 euros nos dous casos. A primeira en outorgarse o mellor postor foi a femia e o afortunado en levala o propietario do restaurante Areoso. Isto é para degustar, esta peza penso que está riquísima e ali que o saben preparar moi ben, a cociñeira estas cousiñas fainas así, ela sabe como preparalos e logo degustaremoslo ali no restaurante Areoso, por suposto. Se o destino da femia foi a cazola, maior sorte correu o macho. Os máis de 4 kilos de centolo acadaron un prezo final de 245 euros. E o seu destino, o mar. Pepiño González, o gañador da subasta, e a súa filla Sara decidiron indultar o exemplar e nada máis rematar a poxa levárono nun barco para devolvelo ao seu medio natural. Entre miñas fillas e máis eu decidimos eso, porque é a mellor labor que podemos facer. El centolo podemos comer todo o ano, gracias a Dios, neste pueblo, ¿no? Entonces vamos a tirar ahora mismo. Y después que lo cojan y que lo vuelvan a subastar.
Os 395 euros recadados pola venda destes 2 centolos terán un fin solidario, serán doados a Cáritas. Polo demais, a parte do orgullo de capturar tan fermosos exemplares, José Antonio Otero e José María Meis serán premiados cun cheque agasallo de 150 euros, un diploma e unha centola de prata. Pero para recoller estes galardóns terán que agardar ata o mércores da próxima semana. Ese día, no taller de hostalería da Lanzada, farase a entrega dos distintivos, ademais de elixir o vencedor do primeiro concurso de pinchos con centola, o pica centola, no que están a participar unha decena de establecementos do Grove. Rianxo acollerá entre o 5 e 8 de decembro a primeira edición da Festa da Patela, un proxecto enmarcado no Grupo de Acción Costeira Ría de Arousa que ten por obxectivo promocionar o consumo dos produtos da pesca artesanal e do marisqueo. Rianxo celebrará a primeira edición da Festa da Patela entre o 5 e 8 de decembro. O obxectivo deste proxecto, enmarcado no Grupo de Acción Costeira Ría de Arousa, é promocionar o consumo dos produtos da pesca artesanal e do marisqueo. Unha iniciativa da Concellería do Mar de Rianxo para anunciar o desenvolvemento entre o 5 e o 8 de decembro dunhas xornadas, dunha festa, dunha exaltación gastronómica da pesca artesanal, facendo eixo da pesca artesanal dunha actividade productiva que hai en Rianxo que ten unha importancia ademais fundamental na vida local e tamén que nos sinala de alguna maneira diante do resto dos concellos da comarca e de Galicia, non? Con esta aposta por esta arte que dá traballo a moitísimas familias. Esta festa está financiada polo Grupo de Acción Costeira Ría de Arousa GAC 5, é unha das primeiras iniciativas que o Concello de Rianxo, como Concello, como municipio, desenvolve o beiro deste programa da Unión Europea. Temos que agradecer tamén a sensibilidade do propio Grupo de Acción Costeira para acoller esta proposta desta iniciativa que ten como eixo, evidentemente, a pesca, que busca desenvolver mercado para a pesca, que busca potenciar o traballo que se fai artesanal na nosa comarca. A nécora, a zamburiña, o chopo ou a solla serán algúns dos principais protagonistas da Festa da Patela de Rianxo. Para dar a coñecer esta iniciativa enmarcada nos proxectos do Grupo de Acción Costeira número 5, realizaránse unha serie de show cookings e degustacións nas distintas prazas de abastos da comarca, nas que se presentan algúns dos pratos que se prepararán na festa. Tamén co apoio económico do Concello e coa colaboración da Cofradía de Rianxo, coa colaboración do colectivo Oudevara e ca xente do marisqueo, pois pensamos que o programa que traemos hoxe aquí, que presentamos hoxe aquí, é un programa realmente ambicioso. Iníciase hoxe na Praza de Abastos de Rianxo un percorrido de degustación deste produto que terá continuidade nas diferentes prazas da comarca. Mañán en Boiro, seguidamente na Pobra, pasará a Noia e logo Padrón e tamén Santiago. Esta mesma demostración pois será unha demostración dos produtos e ao mesmo tempo, digamos, demostración e promocional da propia festa. O programa inaugurarase o xoves 5 de decembro ás 8 da tarde e dende entón sucederánse un sinfín de actividades non só gastronómicas senón tamén culturais en dúas carpas emprazadas no campo da feira. Así, na carpa dedicada á cultura haberá obradoiros mariñeiros, exposicións fotográficas, festivais de música e charlas e seminarios, mentres que na gastronómica desenvolveránse show cookings, tapería da ría, talleres gastronómicos e mesmo rutas de tapas polos locais da vila. Digamos que ten dúas vertientes diferenciadas entre sí. Unha é totalmente gastronómica e outra é cultural. E, por lo tanto, tamén a infraestructura que nos vamos a poñer ao servicio desta festa se divide en dúas carpas que nos chamamos unha carpa ou infraestructura dedicada exclusivamente ao apartado cultural e a outra dedicada exclusivamente ao apartado gastronómico. Na carpa cultural, que vai a estar, as dúas van a estar unidas por un hall ou recepción no campo de arriba, pois na carpa cultural o que se vai a instalar, digamos que é un escenario, un espacio suficiente para albergar todas as actuacións e actividades culturales. Podemos falar todas relacionadas, todas terán o fío conductor do mar, e digamos que comenzamos o venres cun festival para a mocidade da ría,
e logo continuarase xa esos xoves, perdón, e logo continuamos o venres con Día da Constitución, polo tanto tamén vamos a ter un concerto da Escola da Banda de Música de Rianxo na mesma carpa, logo continuaremos con danzas, continuaremos con corais do mar, que nos chamamos danzas do mar, todo ten o fío condutor que é o mar. Ao mesmo tempo, en esa mesma carpa, habrá un espacio ludoteca para os meniños, os rapaces que queiran deixar ali os pais e que serán obradoiros relacionados co mar para todos eles e durante todos os días. Ademais, como complemento, realizaránse travesías mariñeiras a bordo do balandro histórico Joaquín Vieta e visitas guiadas ao Museo do Mar, ao Museo de Manuel Antonio e a Aula Activa do Mar. E logo, a maiores, habrá tamén que é un incentivo que queremos para que fará posible que máis xente se acerque a Rianxo, que no sábado o veleiro, o vapor máis antigo de Galicia en activo, que é o Joaquín Vieta, fará dous recorridos pola ría pola mañán e 2 recorridos pola tarde. A súa tripulación enseñará, explicará como é o mundo do mar. Será xa digo, un paseo pola ría de hora e media de duración cada paseo e será totalmente gratuito para os rapaces e para os adultos tamén. E, en resumen, digamos que isto é o que nós chamamos Festa da Patela, o símbolo da festa e a patela, que, como ben sabedes, hai anos a patela iba nos barcos para recoller o peixe que os mariñeiros eran capaces de pescar e ao mesmo tempo era aquela patela que levaban as peixeiras á cabeza para vender o pescado porta a porta. Por lo tanto, é esta unha homenaxe que facemos á xente do mar e como final desta festa gastronómica, no domingo, pola noite ás 8, habrá unha homenaxe á peixeira e ao mariñeiro de Rianxo. Pois así, con esta proposta para a Ponte Festiva chegamos ao remate do noso programa desta semana. Xa saben que poden volver a velo a través da nosa páxina web canal riasbaixas.tv. Nos estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora. Non nos falten.